O Obradoiro arrancou de mañanciña, ben cedo, camiño de Manresa para xogar mañana cancha catalá contra un equipo que funciona nunha clave moi grupal. Hai un equipo que está moi ben adestrado, que sabe o que xoga, que manexa moi ben os rexistros polos que optou o seu adestrador. Preocúpame o colectivo, o poder do colectivo de Manresa. Un conxunto xa que logo que, como Obradoiro, tras derrotar o Fuenlabrada na primeira xornada, tamén tivo un excelente arranque de liga derrotando na súa cancha a Estudiantes. Un plus de moral extra que fai moi atractivo o choque. Lo importante é sacar victorias a principio de temporada e, bueno, partido a partido e afrontar os partidos con a máxima ambición. Os dos hemos empezado ganando e vamos aí con esos ánimos que estamos arriba e eu creo que será un buen encuentro e un partido divertido de ver, seguro. O ala pivot menorquín foi un dos destacados no equipo de Moncho Fernández no partido do Sar. 50% de efectividade en lanzamentos de tres que foron puntualmente decisivos para estirar o marcador a prol dos santiagueses. Baloncesto duelo Pedro Martínez, Moncho Fernández en termostáticos en Manresa. O Mombus Obradoiro xoga na pista do equipo manresano, na pista de Rafa Martínez e de Eulis Baez, outro veterano. Jay Cohen é a novidade do Mombus Obradoiro. Manresa e Obradoiro gañaron na apertura do campeonato. A tot, és un equip que juga un gran bàsquet, han fitxat a jugadors que estan molt bé, jo crec que tenen millor equip que la temporada passada. Todos los equipos de Pedro Martínez siempre juegan muy bien tácticamente y habrá que estar atentos a esa táctica y atacar sus puntos débiles.